Bueno, buenas tardes a todos. Vamos a comenzar hoy un ciclo organizado por el Ateneo Atlántico de Vigo y la Rede para el Decrecimiento Navia, Galiza e Bierzo, porque compartimos el convencimiento de que el crecimiento infinito es materialmente imposible en esta sociedad y en estos momentos, porque vivimos en un planeta que tiene recursos limitados. El agotamiento de algunas materias hace imposible sostener la producción con el enfoque actual del sistema, lo que obliga a dar un giro hacia el decrecimiento y un cambio en cuanto a la producción y también a las formas de consumo a las que estamos habituados. Esto tanto por la escasez como por el encarecimiento que esto supone y por la necesidad de frenar la emergencia planteada por el calentamiento global y la contaminación ambiental que afecta a recursos imprescindibles para la vida, como son el aire, los acuíferos, las tierras de cultivo. Si las maltratamos, quedamos sin esos recursos que son importantes y además insustituibles para nuestra subsistencia. Tanto la escasez de gas, en parte por razones estratégicas, como la subida de su precio, vienen a encarecer la energía eléctrica y contribuyen a la crisis energética actual, que está afectando a todos los sectores de la economía y a la sociedad en su conjunto, hasta el punto de que no solo habrá desabastecimiento de energía en el futuro, sino que para muchos hogares ya será un precio inasequible en el corto plazo e incluso en el día de hoy. Se prevé un invierno muy difícil para todo el mundo, pero sobre todo para Europa. La crisis energética que se avecina entre la escasez del precio del gas y del petróleo están haciendo que se vuelva a recurrir al carbón y esto dispara también su precio, pero no es lo único que hace. No olvidemos que el carbón es una de las energías fósiles provocadoras de la emergencia climática. Nos encontramos, por tanto, en una situación que afectará muy negativamente tanto a la economía y a la industria y al desarrollo de las energías limpias, como a la vida de las personas, a la protección del medio ambiente y al freno al calentamiento global. Pero si no estamos dispuestos a asumir los costes de las políticas para reducir los daños del cambio climático, como son las inundaciones, las sequías, los incendios, los deshielos de los casquetes polares, la destrucción de las costas y la emigración forzosa que eso va a provocar, ya podemos ir preparando los planes de contingencia para lo que se avecina. Y deberíamos ir exigiendo a nuestros políticos que hagan un verdadero esfuerzo para dirigir un debate sobre los verdaderos y graves problemas que se nos vienen encima y para los que urge una solución realista. Con la pretensión de dar a conocer una visión de cómo la situación actual afecta a los diferentes ámbitos que repercuten en nuestra vida, comenzamos este ciclo con la presentación hoy aquí del profesor Xoán Doldán. El Ateneo Atlántico y la Rede para el Decrecimiento hemos preparado un ciclo de 5 conferencias. Comienza hoy y se repite el jueves 21, el jueves 28 y en los días 11 y 18 de noviembre. En principio, en este trimestre es este ciclo de crecemento, que é o título xenérico das conferencias, pois será o que vamos a abordar dende as dúas institucións e que se vai a levar a cabo nesta sala en os días mencionados. Bueno, como non vos quero facer perder tempo da preciosa presencia do profesor Xoán Doldán, decano da Facultade de Ciencias Económicas e Empresariais da Universidade de Santiago de Compostela, pois deixo-vos con el que nos vai a falar da crisis enerxética, tema no que é un auténtico experto, e o que lle cedo a palabra para que coa súa exposición nos ilustre e lle podades facer cantas preguntas estimedes oportunas sobre un tema tan candente que nos está afectando tanto a todos. Moitas grazas pola vosa presenza e moitas gracias, Xoán. Boa tarde, moitas grazas ao Ateneo e grazas á Rede de Decrecemento polo convite e moitas
grazas por estas palabras que son, bueno, moi generosas con respecto a mí. Eu vou a falar, como se comentou, da crise enerxética. Como neste ciclo de charlas se van a tratar outras cuestións relacionadas co decrecemento, iredes vendo que bueno, o que fale eu e que se fale en outras charlas vai estar moi relacionado, porque son elementos ou perspectivas da mesma crise, non? E eu quería comenzar precisamente referíndome a que a crise enerxética, que agora quizáis sabemos moito máis clara por algún dos seus síntomas, que ten que ver, por exemplo, coa subida do prezo da electricidade ou do prezo dos carburantes, que ben podría ser visto como unha situación conxuntural, é dicir, unha situación grave, porque hai unha elevación moi alta dos prezos, con consecuencias importantes para unha grande parte da poboación, pero podría ser vista como unha cuestión conxuntural, porque podríamos pensar que, pois, amañando un par de cousas por aquí e por acolá, pois todo volvería, digamos, a unha situación previa na que os prezos destas formas de enerxía fosen máis asequibles e, por tanto, semellantes ás que podía haber en outros momentos, en épocas anteriores. E iso ben pode suceder, é dicir, poderíamos ver que hai unha baixada dos prezos de enerxía, pero o que non desaparecería, seguramente con esas medidas, é que seguimos estando dentro dunha crise enerxética, porque esa baixada seguramente iba a ser temporal, volveríamos a toparnos que dentro dun tempo máis ou menos próximo volveríamos a ter unha escalada de prezos e posiblemente se o vísemos a longo prazo, e non demasiado longo prazo, nos atoparíamos que sí, pode haber subidas e baixadas continuadas, pero a tendencia seguramente vai a ser a unha suba dos prezos. Isto que xa se ven dando desde hai tempo, quizáis foi menos perceptible en outros momentos do que está sendo agora, entre outras cousas porque hai algunhas formas de enerxía como electricidade que están alcanzando precios récords e casi estamos batendo todos os días un prezo récord da electricidade. E para comentarvos por que estamos ante unha crise enerxética que é estrutural, que non é conxuntural, teño que comentarvos algunhas cuestións de como é a situación enerxética a nivel mundial. Despois, cara ao final da miña exposición, referireime tamén á situación concreta, específica do caso galego. Pero a nosa situación, ou a situación española, non é moi diferente do que é o contexto enerxético mundial, posto que vivimos nese contexto e padecemos moitos dos elementos característicos que ten a estrutura enerxética mundial. E quizás deba comenzar facendo algunhas aclaracións sobre certos conceitos que non teñen que ser coñecidos por vos, o mellor sí, pero non teñen por que ser coñecidos, pero que é importante para ir facendo diferenzas en algunhas cuestións relacionadas coa enerxía. Por exemplo, nós cando pensamos en enerxía, cando a xente polo común pensa en enerxía, pois mete no mesmo saco o petróleo, que as gasolinas, que a electricidade, que o carbón, que o gas natural, cando son formas distintas de enerxía que unhas poderíamos, e se denominan así, caracterizalas como enerxías primarias e outras, en cambio, son enerxías secundarias. Que diferencia hai entre unhas e outras? Bueno, pois é unha diferencia importante. As enerxías primarias, ou enerxía primaria, é a enerxía tal e como aparece na natureza. É dicir, nos extraemos petróleo, extraemos gas natural, extraemos carbón, e aí temos unha fonte enerxética que nos provee de enerxía, pero que temos que someter a algún tipo de transformación. É dicir, nos tal como a obtemos non a vamos a usar, sino que necesitamos transformala en outra forma de enerxía. Por exemplo, o petróleo podemos transformar en gasóleo, en gasolinas, en gas butano, en propano, etc. Todos estes derivados do petróleo son enerxías secundarias. Da mesma forma que nós o carbón poderíamos queimalo e obter calor, ou poderíamos queimalo para obter electricidade, e estas formas, tanto o calor como a electricidade, son enerxías secundarias derivadas do carbón. É dicir, o carbón
temos que transformalo en outra forma de enerxía. Isto tamén se entende, repasando estas cousas que estudábamos xa cando éramos nenos, deso de que a enerxía non se crea ni se destrue, que só se transforma. Por lo tanto, temos unha cantidad de enerxía que é constante no universo. Bueno, pues, precisamente eso de que só se transforma é o que diferencia unha enerxía primaria, tal como a temos na natureza, é dicir, as fontes enerxéticas, de esa enerxía transformada que é unha enerxía secundaria. E nós sempre imos facer uso dunha enerxía secundaria. É dicir, nós sempre temos que someter a algún tipo de transformación esas fontes enerxéticas. Hai vento, pero nos o vento temos que transformalo, vamos a transformalo en outra cousa. Por exemplo, a través dun aeroxerador, pois imos obter electricidade. E esa é unha enerxía secundaria. En todos esos procesos de transformación hai unha perda de calidade de enerxía. Non se destrue enerxía, acabo de decir, non se crea ni se destrue, non se destrue enerxía, pero se hai unha perda de calidade. Ou se queremos, hai nese proceso de transformación unha cantidad de enerxía que deixa de estar disponible para nós. Por exemplo, nós temos aquí focos que están iluminando e aquí o que tivemos xa foi unha serie de procesos de transformación sucesivos de enerxía. De onde procede esta enerxía lumínica que temos aquí? Bueno, pois a electricidade, pero a electricidade viría ou virá pois ou ven dunha central de carbón que hai en algún sitio, ou dunha central que funciona con gas natural, ciclo combinado, que tamén hai en algún sitio, ou de aeroxeradores, ou de placas solares fotovoltaicas, ou dunha central nuclear. É dicir, chega a través da rede eléctrica, onde se van misturando esa electricidade que procede de distintas fontes, e chega aquí, e nos sometemos a unha nova transformación, que é esa electricidade en enerxía lumínica, que é o que nos queremos obter. Bueno, esa enerxía lumínica a súa vez está dando lugar a un proceso de transformación, é dicir, vai se quentando, vai disipando calor. Por tanto, toda esa electricidade que nos fomos transformando en distintas centrais, ao final acabará como calor disipado, que é unha enerxía que nós non podemos reaproveitar. Por tanto, en termos físicos non se destrue enerxía, pero se o miramos desde un nivel humano, para nós é como se se perdese, é dicir, non podemos volver a obtela. E se queremos volver a dispoñer, por exemplo, dese calor disipado, etc., necesitaríamos realizar un novo proceso de transformación que o que faría sería que a enerxía que teríamos finalmente sería menor que a que tivemos que utilizar para facer esa recuperación. Por lo tanto, mal negocio. Ben, por iso, cando falamos, por exemplo, da suba dos prezos da electricidade, pois temos que ter en conta que hai detrás. Porque a electricidade prodúcese, obtense, a partir de distintas fontes enerxéticas. Entón, temos que ver cal é o soporte, que fontes enerxéticas son as que hai detrás da electricidade. Pero a electricidade, que, como vos decía, é unha enerxía secundaria, só é unha das múltiples formas en que nós utilizamos a enerxía. Por exemplo, a maior parte da enerxía que utiliza a nosa sociedade e a maior parte das sociedades do noso planeta é combustibles líquidos para transporte. Nós temos vehículos, que poden ser automóviles, ou poden ser avións, ou poden ser barcos, pois que nos movemos nós, ou porque se moven as cousas que se fabrican nun lado e se venden en outro lado, ou as materias primas que só teñen nun continente e van a outro continente para seren transformadas en determinados produtos que a súa vez se distribúen por todo o mundo. Bueno, pues todo ese tráfego de persoas e ese tráfego de materias primas, produtos semi-elaborados ou produtos transformados xa como produtos finais, require dunha cantidade moi importante de enerxía, tanta que a maior parte da enerxía que consumimos no noso planeta é para iso, para movernos e para mover cousas. E isto, ademais, tense incrementado de forma substancial desde que hai unha serie de transformacións nas sociedades humanas e fundamentalmente a partir da segunda metade do século XX, que é o grande salto na utilización de enerxía. E incluso poderíamos decir máis, a partir dos anos 90, co que se dá en coñecer como globalización, digamos que é unha expansión do capitalismo mundial e que supón a deslocalización dos procesos
de producción y tareas de producción que se construyen a nivel mundial, pues eso significa un impulso enorme a movilización de produtos e materias primas que fai incrementar de forma sustantiva a enerxía necesaria para o transporte. Así que se nós non temos esa enerxía de forma continuada e nas cantidades que estamos utilizando na actualidade, non poderíamos manter esta forma de organizar a nosa sociedade, porque non poderíamos manter todos eses movimentos. Tamén nestas últimas décadas se dá un salto na mobilidade das persoas, non só porque xa desde hai unhas cuantas décadas os procesos de urbanización nas cidades, incluso os procesos de urbanización en xeral da sociedade, fai que as persoas nos vayamos separando cada vez máis os lugares de que traballamos, se vivimos en un lugar, traballamos en outro, os servizos que temos obtémonos en outro lugar, e, por lo tanto, temos que estar continuamente movéndonos de un lugar a outro, é dicir, xa non vivimos en núcleos habitados nos que en un entorno relativamente pequeno, pois temos aquilo que necesitamos para comprar, para educarnos, para traballar, etc., sino que sempre temos que coller algún vehículo para obter alguna desas cousas, pois isto tamén incrementa moito a cantidad de enerxía necesaria para mover as persoas. E ainda por riba, hai moita máis mobilidade das persoas entre países, etc. É dicir, movémonos moitos máis kilómetros, moito máis veces e a distancias moito maiores. E todo iso incrementa tamén a cantidade necesaria de enerxía para o transporte. E case todo iso vai con combustibles líquidos derivados do petróleo. Sobre un 95% de toda a enerxía necesaria para mover o transporte mundial é do petróleo, que é donde utilizamos a maior parte da enerxía. Pero ainda hai máis formas de utilizar a enerxía. Por exemplo, unha parte importante, a parte da electricidade, que nos sirve non só para iluminar, non para mover determinados aparellos, incluso para cociñar ou para quentar unha casa, tamén temos outras formas, por exemplo, de obter calor, que tamén son necesarios tanto nas vivendas como en empresas, en procesos industriais, etc. E esa obtención de calor tamén podemos obter da electricidade, e detrás teremos toda unha serie de fontes, como decía, ou podemos obtela, por exemplo, a través do gas natural. En moitos casos, xa nas propias vivendas xa temos gas natural que utilizamos para quentar agua quente ou mesmo para cociñar. O mesmo sucede nas actividades industriais, ¿no? Pero, de novo, aquí nos encontramos que ese gas natural é un gas natural manufacturado, que se coñece gas natural manufacturado, que non é que teña un gran proceso de transformación en canto á diferencia que hai entre o gas natural que chega, por exemplo, ás nosas vivendas e o gas natural que se obtivo, que estaba baixo terra, pero sí require de algún tipo de manufactura. Por exemplo, aí temos para movelo duns países a outros que a veces pasar ese gas de estado gaseoso a estado líquido, é dicir, hai que licualo, e posteriormente hai que regasificalo. Por exemplo, en Galicia temos unha regasificadora na ría de Ferrol, pois aí chega o gas licuado, é dicir, previamente houbo que pasar de estado gaseoso a estado líquido para poder transportalo en barco e despois, unha vez que chega aí, se regasifica e se inxecta nos gasoductos. Bueno, pois aí, en eses procesos de manufactura do gas tamén estamos consumindo enerxía. Por tanto, xa o propio sistema enerxético para proveernos de enerxía nos consume moita enerxía. Un dos grandes consumos enerxéticos que temos a nivel mundial é facer todos os procesos de transformación de enerxía. Para que vos deades unha idea, e xa vos dou un dato para Galicia. Se nós miramos toda a enerxía primaria que se consume en Galicia, aínda que temos esta idea de que en Galicia sobra enerxía, xa vos digo que non é certo, nós non temos recursos suficientes para manter o consumo enerxético que temos internamente. Outra cousa é que transformemos moitísima enerxía. Nós somos, como sociedade, un país con unha capacidade de transformación de enerxía enorme, pero moita desa enerxía que transformamos aquí é enerxía que previamente importamos, son recursos que previamente importamos.
Importamos petróleo, importamos gas natural, importase carbón, importase, sobre todo, enerxías fósiles. Esa transformación que hai que facer da enerxía para despois ter electricidade, gas petróleo, gas natural manufacturado, etc., consume enerxía. Aparte temos recursos propios, temos vento, temos agua nos ríos, temos sol, e tamén facemos transformación de esas fontes enerxéticas que son propias. Tiñamos carbón, xa o esgotamos, pois agora xa non temos carbón aquí no noso territorio, xa se queimou todo, pero sí temos esas outras fontes. Bueno, pois a transformación de enerxía que temos en Galicia consume tanta enerxía como todos os recursos propios que temos en Galicia. O sea, se miramos canto consume o sector enerxético galego, incluindo aí non só a parte eléctrica, tamén do gas e tamén a industria petrolífera, a refinería de petróleo que temos, pois neses procesos de transformación consúmese unha cantidad de enerxía ou perdese unha cantidad de enerxía, disípase, que é equivalente, máis ou menos, depende dos anos, incluso pode chegar a ser superior, a enerxía primaria que obtemos con todos os recursos propios. Eso xa vos dá unha idea da voracidade que ten o propio sector enerxético para facer esa transformación. Por lo tanto, de toda esa que temos inicialmente para transformar, hai unha parte que xa a perdemos no propio proceso de transformación. É certo que despois se exportase electricidade ou exportamos derivados de petróleo, pero, bueno, exportase derivados de petróleo en Galicia, pero petróleo non hai ninguna gota. Todo o petróleo que se exporta é porque previamente se importou. Pois o mesmo pasa coa electricidade. Exportase electricidade, unha parte procede de recursos propios galegos, pero outra parte procede do gas natural, etc., que se importa e que se transforma. É certo que aquí hai a asunción de todos os problemas ambientais, etc., que se derivan dese proceso de transformación. Pero esa exportación a veces pode ser engañosa porque nos pode dar unha idea de que temos unha sobreabundancia de enerxía. Bueno, pois a nivel mundial ocorre unha cousa semellante, non? Temos moito consumo enerxético no transporte e temos moito consumo enerxético na propia transformación enerxética. Aí vai xa unha parte moi importante de toda a enerxía que estamos utilizando. Pero outro dos problemas que tamén temos a nivel mundial e que tamén se podría trasladar aquí é cales son as enerxías primarias que sosteñen o consumo enerxético que estamos facendo. E isto é así desde hai moito tempo. A maior parte da enerxía, e despois dou máis ou menos cales son as cifras que temos nos últimos anos, a maior parte da enerxía que nós consumimos ten unha orixe fósil. Que quere dicir que ten unha orixe fósil? Pois que procede ou ben do carbón, ou ben do petróleo, ou ben do gas natural, fundamentalmente do petróleo, que é a principal fonte enerxética que utilizamos, que ten que ver, entre outras cousas, con esa enerxía de transporte, ou ben carbón e gas natural. Unha parte importante do carbón e do gas natural vai a ser utilizado en distintos países para producir electricidade, pero, bueno, non só para electricidade. Esas son as principais fontes enerxéticas que temos. Son fontes que se denominan non renovables. É dicir, cada vez que nós extraemos carbón, petróleo, gas natural e o queimamos, o que facemos é disipar enerxía. É dicir, facemos procesos de transformación, pero disipamos enerxía. É dicir, esa enerxía non se pode volver a recuperar. O petróleo non volve a aparecer, o carbón non volve a aparecer, o gas natural non volve a aparecer. Bueno, xeolóxicamente pode aparecer. Se nos cae un meteorito en riba e nos sepulta como os dinosaurios, acabaremos nós sendo parte deses recursos fósiles, pero, digamos, eso para nós, digamos, non conta como renovación do recurso, non? Entón, estamos vivindo das rendas de acontecimentos xeolóxicos de hai millóns de anos. E estamos facendo, ademais, con un ritmo de extracción moi rápido. Hai que pensar que esta forma de entender o consumo enerxético é moi recente na historia. Realmente empeza a transformarse a finais do século XVIII, principios do XIX, sobre todo no século XIX en Europa, é cando se dá un salto de sociedades que consumían fundamentalmente enerxías de origen renovable, en grande parte
pois era madeira que se utilizaba para obtención de calor, para cociñar, para obtención de calor tamén en procesos industriais, non só para usos domésticos, e aproveitamentos, por exemplo, da auga dos ríos ou do vento pois, para moenda ou para algún pequeno proceso de transformación que se necesitaba en algunhas tarefas industriais ou preindustriais. Tamén se utilizaba na navegación, o vento, etc. Pero son formas, digamos, de utilización das enerxías renovables que é un pouco distinto á forma en como facemos na actualidade. O carbón non elimina totalmente o uso das renovables, pero, digamos, despraza da importancia a esas renovables. A tal punto que a sociedade europea se convirte nunha sociedade fundamentalmente carbonífera. E así vai a pasar despois en algúns outros países tamén con formas de organización das súas economías de carácter capitalista e industrial, como pode ser o caso dos Estados Unidos, por exemplo. Pero este tipo de modelo de sociedade económica, de organización económica e sobre todo a través dos procesos de colonización que fan os países europeos en grandes partes do mundo, como pode ser a colonización africana ou en Asia, que xa é unha colonización de base capitalista, tamén leva a que estas sociedades incorporen na súa organización estas formas de usar a enerxía. No século XX empeza a entrar cada vez máis, pouco a pouco, xa no século XIX un poquinho, pero sobre todo no século XX, empeza a utilizarse cada vez máis o petróleo, ao principio dirigidos á iluminación, para usos de iluminación urbana, pero o grande salto é o uso do petróleo para o transporte. En principio para o transporte por estrada, en automóviles, pero posteriormente isto tamén vai ir á navegación marítima e máis adiante pasará tamén á navegación aérea. E o grande salto, como xa vos dicía ao comenzo, será despois da Segunda Guerra Mundial, na segunda metade do século XX, aí hai unha expansión no uso do petróleo. E pasamos a ser sociedades xa a nivel mundial fundamentalmente petrolíferas. Eso non quere dicir que o carbón desapareza, que se deixe de usar. O carbón pasa a un papel secundario frente ao petróleo, pero sigue se usando como xa se usaba e ademais en maiores cantidades. É dicir, o que fai o petróleo é que dispoñamos de máis cantidade de enerxía, pero non desplaza o carbón, senón que se sigue utilizando carbón, pasa que o carbón empeza a usarse para outros usos. E, sobre todo, comeza a utilizarse a partir de un determinado momento para a obtención de electricidade, que é un dos grandes cambios. E así ocurre que en moitos países a maior parte da electricidade vai a obterse durante moitos anos da queima de carbón. Pouco a pouco se vai incorporando tamén o gas natural. Tamén é máis na segunda metade do século XX e iso ten que ver sobre todo coa extensión. O gas natural tiña un problema, que vos comentaba antes, que está en estado gaseoso e para transportarlo non é fácil, pero coa técnica do licuado e despois a regasificación isto facilita as cousas e tamén, e sobre todo, ca construcción de redes de gasoductos que atravesan países e continentes e que permiten trasladar con maior facilidade ese gas natural, que durante moitos anos, por certo, que se facía era, cando aparecía, cando se perforaba para obter petróleo, que se facía era queimalo e que non estorbara, porque realmente o que se quería era o petróleo, non? Cando se resolvió isto, se empezou a utilizarse. Bueno, pois se vai extendendo o seu gas natural e se convirte na terceira pata deste modelo enerxético. Oxe, estas tres fontes enerxéticas supoñen, bueno, dependendo os anos, pode estar entre o 75% e o 80% de toda a enerxía primaria que utilizamos. E son as tres fontes non renovables. Podríamos pensar, bueno, ademais do grave problema que é que queimar os combustibles fósiles, entre outras cousas, xera gases de efecto invernadoiro e dá lugar a isto que se chama cambio climático, que xa de por sí debería ser unha preocupación importante, é dicir, nos vai a cambiar a vida simplemente por estar queimando estes combustibles fósiles, e nos vai cambiar, ademais, en grande medida, xa non la está a cambiar. Pois, isto xa, como digo, por sí sería unha preocupación, pero que ademais o ritmo de extracción destas tres fontes foise acelerando tanto que
estamos en unha situación agora que é realmente crítica, por iso falamos dunha crise enerxética global e estrutural. Cal é o elemento crítico, ou cales son os elementos críticos desta crise? Bueno, estamos con unha base non renovable, pero unha base non renovable da que vamos a ter cada vez menos disponibilidade. Xa estamos tendo cada vez menos disponibilidade. É dicir, imos a ter menos petróleo, imos ter menos gas natural, carbón imos aguantar un poquinho máis, pero a medida que se vaya reducindo a disponibilidade de petróleo, o que vamos a ir a esas outras fontes para tratar de cubrir a caída na disponibilidade de petróleo, co cual aceleraremos o ritmo de extracción. E iso, entre outras cousas, pues, tamén pode acelerar a xeración destes gases de efecto invernadero. E esa menor disponibilidade dáse por un fenómeno que se chama, no caso do petróleo, do que se empezou a falar primeiramente, se coñece como peak oil, ou pico do petróleo, pico de extracción do petróleo, máis concretamente do petróleo convencional, que foi o que inicialmente fixo saltar as alarmas, que é unha situación na que a cantidade de petróleo que temos disponible baixo terra, que tiñamos disponible baixo terra, pois a metade dela xa se ten extraído e, por lo tanto, que nos quedaría sería máis ou menos a outra metade. E isto, que pode parecer non tan grave, que, se nos queda a outra metade, ainda podemos tirar 2 séculos para adiante como tiramos. Claro, o que pasa que isto non é así exactamente, e vos vou explicar por qué. Ben, esta situación de que alcanzásemos ese pico de extracción dos petróleos convencionais, é dicir, do petróleo de verdade, de sempre, de toda a vida. Pois, empezou xa se viña anunciando por moitos geólogos que esta situación se iba a dar, xa se tiña comprobado que esa situación se daba en determinados países, pero estaba un pouco a incerteza de cando se iba a dar a nivel mundial. Aproximadamente no ano 2010, a Axencia Internacional de Enerxía, que era non moi proclive a recoñecer que isto se podera dar, saca nas súas estatísticas, no seu anuario estatístico, uns gráficos nos que mostra que non é que se vai a dar, sino que nos anuncia que isto xa se dou. É dicir, que uns anos antes, de 2010, máis ou menos do ano 2007, xa se estaba observando que se tiña alcanzado ese pico de extracción. E isto sí que fixo saltar as alarmas, non? Porque o que parecía que era unha teoría que non sabía cando iba a plasmarse na realidade, xa se tiña plasmado na realidade. Aínda así, empezou a haber xente que dixo, isto non pasa nada porque hai outros petróleos que non son convencionais, ou entón podemos tirar dese outro petróleo, pode ser de menos calidade, pero non deixa de ser petróleo, e ir por fracking ou por outras vías imos conseguindo o petróleo que deixamos de extraer e podemos seguir crecendo, non? Ben, ese pico tamén xa o alcanzamos, moito máis rápido, é dicir, o pico do petróleo convencional a día de hoxe xa está alcanzado. Xa daquela se empezou a falar tamén da posibilidade que se alcanzara en poucos anos o pico de extracción do gas convencional, e xa se comenzaba a falar precisamente de que se podría dar dentro duns anos. Claro, agora que estamos no ano 2021, parece que non pasou nada, pero pasaron uns cuantos anos, e neses anos foron suficientes para que estemos falando xa do pico de extracción do gas convencional. E incluso xa poderíamos falar, e xa se fala por moitos autores, que teríamos alcanzado o pico de todas as fontes enerxéticas. É dicir, eso quere dicir que a disponibilidade de enerxía para o futuro vai a ser menor, ou sí ou sí. Decía antes que o do pico podría parecer que non é un gran problema, porque siga habendo enerxía acumulada baixo terra, pero sí é un gran problema, por dúas razóns. Porque, por unha parte, cambia a dinámica do que é o funcionamento da economía a nivel mundial nos 2 últimos séculos. Nos 2 últimos séculos, ano tras ano, sempre houve máis cantidad de enerxía. Eventualmente, en algún momento, e por un motivo moi concreto, podía non habelo. En situacións de determinados conflictos bélicos, etc., pode ser complicado dispoñer da enerxía que hai, pero salvo por cuestións moi concretas, a disponibilidade enerxética a nivel mundial sempre foi crecendo. E así foi
sendo, como digo, nos 2 últimos séculos. Eso non vai a ser así nos próximos 2 últimos séculos ou incluso no que queda deste século. É dicir, o que vamos a encontrarnos non é que podemos seguir tendo cada vez máis enerxía para o futuro, senón menos enerxía para o futuro. Non imos quedar sen enerxía, pero imos ter menos para a enerxía. Pero isto é un cambio de dinámica. Nunha sociedade como é a nosa, unha sociedade tipo capitalista, que necesita crecer. E crecer, entre outras cousas, significa producir, transformar, consumir, etc., mover cousas, e iso necesita enerxía. Esa forma de entender a organización da economía necesita enerxía. Se nós queremos crecer na complexidade dese tipo de sociedade, o que necesitamos é cada vez máis enerxía. Toda esta sociedade que temos, que é tan sumamente complexa, é complexa porque tivemos toda esa cantidad de enerxía. A complexidade só se pode manter se temos enerxía detrás. Se non temos enerxía suficiente, e se vai reducindo, se vai reducir a complexidade. Teremos que ir a sociedades menos complexas. E é así. Porque, ademais disto, que xa en sí este cambio de dinámica é un problema para economías como as nosas. Bueno, é un problema porque moitas veces nós pensando, por exemplo, no petróleo, pensamos que o petróleo é algo que aparece aí un pouco viscoso, que está aí baixo terra, nun pozo, falamos nun pozo de petróleo, está aí nun xacimento, e furamos e tiramos e sale o petróleo sin máis. Non é exactamente así. O petróleo non está así exactamente. O petróleo está impregnando rochas, que son rochas porosas, e o que temos que facer é succionar, sí, é certo, temos que succionar ese petróleo, pero é como si, poñendo unha comparación, non é o mesmo que nós teñamos unha xerra de auga, da que temos que quitar auga, e a podemos quitar con a palliña, se non queremos levantala, succionamos e sai, que nós tiveramos nesa mesma serra, en vez de auga líquida, esponxas, cheas de auga. É dicir, nós collemos e metemos esponxas e ahora temos que quitar auga. É dicir, o esforzo que temos que facer é maior. E canto menos auga haxa nesas esponxas, a cantidade de esforzo que temos que facer para seguir obtendo auga será maior. Pois iso ocurre co petróleo. É dicir, canto menos petróleo hai neses xacimentos, o esforzo que temos que facer para seguir obtendo petróleo incrementase. Por iso, cando falamos de que queda a metade do petróleo, un petróleo que vai a estar aí, pero que teremos que facer moito máis esforzo que o que fixemos para obter a primeira parte. Máis esforzo, porque os xacimentos que xa se viñan explotando desde atrás, moitos deles xa están nun grau de esgotamento relativo, e, por lo tanto, ese esforzo de cantidad de enerxía que temos que gastar para obter. Xa vos decía que gastamos moita enerxía en conseguir enerxía. Bueno, pois ese esforzo vai a ser maior, por lo tanto, necesitamos máis enerxía para conseguir enerxía, pero que, ademais, se queremos seguir extraendo de algúns outros lugares, o que temos que perforar é máis profundo, ou en lugares que son máis complexos, por exemplo, no fondo mariño, que é moito máis complexo, porque a medida que, por exemplo, se foi perforando no fondo mariño, que se fixo foi meternos cada vez máis mar adentro, porque empezamos sempre polo fácil, sempre facemos o mesmo, sempre empezamos polo fácil e abundante, e depois a partir de aí, bueno, isto xa o decían os economistas clásicos, estás rendimentos decrecentes, falando da terra tamén. É dicir, empezamos por onde se produce máis e depois, cando eso non produce, pois vamos ao onde produce menos. Bueno, pois con isto está ocurrindo o mesmo. Vamos meténdonos no mar máis adentro, pero claro, temos que chegar primeiro ao fondo mariño, que a veces está máis fondo, porque nos metemos máis mar adentro, e depois a maior profundidade. Isto é moi complexo e caro de facer. Por lo tanto, o que temos é unha enerxía que vai ser moito máis cara de obter, e ademais que imos a consumir moita máis enerxía para obtela. Nos anos 30, nos podíamos gastar unha tonelada de petróleo e conseguíamos 100 a cambio. Negocio redondo. Gastamos unha, perdemos unha, pero a cambio obtemos 100. Bueno, esas tasas, que se chama tasa de retorno enerxético, estas tasas de retorno enerxético están caendo de forma alarmante. E podríamos pensar, bueno, mentras consigamos que por unha gastada consigamos un e pico, ainda seguimos tendo un saldo neto. Pero isto non funciona así, e menos no capitalismo.
Porque pensade que desde que se proxecta a extracción de petróleo en un novo campo petrolífero, nun xacimento que estaba sin explotar, até que ese petróleo está no mercado, poden pasar entre 10 e 15 anos. Non é inmediato, non é chegar ali, perforar, e xa sale petróleo e xa poñemos no mercado. Se pensamos en 10 anos, en unha sociedade como a nosa, que ademais, e en esta etapa do capitalismo, que se está mirando a rendibilidade dos investimentos a un prazo extremadamente curto, non saber o que vai pasar de aquí a 10 anos, como vai estar a sociedade dentro de 10 anos, o que fai é desincentivar eses investimentos, sobre todo se non hai claridade de que vai a ser un bon negocio. Se realmente é un pequeno negocio, pois non se van a facer investimentos. E iso que está sucedendo xa. Desde hai uns anos están caendo os investimentos no negocio petrolífero. É dicir, hai empresas petrolíferas que se están movendo cara a outros sectores porque teñen máis rendibilidade. Entón, para que van a arriscar aí se poden facelo en outro sitio? E que ocurre? Que se nós necesitamos en esta etapa na que agora estamos gastar máis para seguir obtendo petróleo en menores cantidades e que vai ser menos rendibles con investimentos maiores, e o que está ocurrindo é que estamos investindo menos, pois seguramente a caída vai ser máis rápida. Porque ese petróleo que teria que estar no mercado dentro de 10 anos, se non estamos facendo investimento hoxe, dentro de 10 anos non vai estar no mercado. Así que os investimentos que non fagamos hoxe, o que nos van a facer é que teñamos menor disponibilidade no futuro, mesmo habendo petróleo. Por eso hai algúns autores que traballan estes temas que digo, o petróleo non se vai acabar, o petróleo vamos a deixarlo de extraer, porque chega o momento que xa non nos é rendible extraelo, non é rendible a quen teria que facelo, e o esforzo que temos que facer é moi grande. E isto é un problema moi importante, porque se nós temos que como decía antes, entre o 75% e o 80% de toda a enerxía que obtemos son enerxías fósiles, e o petróleo ademais é o que mantén o sistema de transporte mundial. Que ocorre se nós non temos máis enerxía, ou non temos a mesma cantidad de enerxía, imos a ter menos, por exemplo, para manter ese transporte? Pois non podemos facer tantos movimentos. Pero que se non podemos facer todos esos movimentos, se se vai a ir dispoñendo de menos enerxía, por exemplo, para transporte, terá que mudar algo na base productiva. O sea, non poderemos seguir mantendo un sistema como este, global, no que as cousas se están movendo continuamente duns lugares para outros. E iso está pasando co petróleo e pasa tamén co gas natural. E que alternativas poderíamos pensar que temos? Bueno, temos aí as enerxías renovables. Bueno, pues, a ver, facemos un cambio, se hai que cambiarse, cámbiase para as enerxías renovables. Se fose tan fácil, seguramente xa o estaríamos facendo. Estáse facendo un salto importante na disponibilidade de enerxías renovables. Suficiente como para cubrir esa caída enerxética que imos ter? Non, non vai a ser suficiente. Nin vai a ser o suficientemente rápida, nin vai a permitirnos ter a cantidad de enerxía necesaria para cubrir a caída de disponibilidade enerxética das outras fontes. Tamén por varios motivos. Unha, pensade que se agora temos, tamén depende dos anos, pero bueno, pode estar entre según uns anos ou outros, incluso según as estatísticas ou outras, podemos estar entre un 10-12%, non máis, por aí, de toda a enerxía que utilizamos é de origen renovable, incluído aí a madeira, o sea, a leña, que moitas sociedades do noso tempo en moitos países aínda sigue sendo unha fonte enerxética importante para moitas familias. A mellor non xa aquí xa fomos perdendo digamos ese uso tradicional, pero en moitas sociedades que aínda manteñen formas tradicionais sigue sendo importante, e incluindo aí como recurso renovable, pero isto xa son cousa das estatísticas, posto que por lo menos conceptualmente moi discutible, o lixo. O sea, o lixo sí que se renova, que todos os días estamos creando, perdón esa expresión, merda, entón estamos creando lixo que queimamos. Bueno, fora de que queimar o lixo ten algúns problemas para a saúde importantes,
bueno, iso, ainda que moitas veces vai nas estatísticas de enerxías renovables, pois é discutible, que isto podemos considerar como enerxía renovable. Pero, bueno, está aí, estamos entre un 10 e un 12. Bueno, e aí están incluídos tamén, por exemplo, todos os encoros. A maior parte desas outras fontes enerxéticas renovables, quitando xa o que a leña, residuos, etc., é a grande hidráulica. É a enerxía hidráulica obtida dos encoros nos ríos. Véñese construindo estes encoros desde hai un século. Xa non queda en moitos ríos xa non queda moito sitio para poñer máis encoros destes grandes, non? Por lo tanto, pensar que podamos incrementar por aí moito a cantidad disponible de enerxía hidráulica, pois é difícil, porque estaremos ríos que xa non hai. E ademais, co cambio climático podría ocurrir que mesmo o caudal de moitos ríos fose menor, co cual o potencial enerxético tamén sería menor. Non hai moita máis capacidade de explotar os ríos. Si se poden facer algunhas cousas, e de feito fanse, como o de bombear en momentos en que hai pouco consumo para despois volver a almacenar e volver a producir enerxía eléctrica, pero bueno, iso tamén ten as súas limitacións. E despois temos outro problema que, por exemplo, no caso de enerxía eólica, que é onde ten máis medrado, no caso galego claramente nos últimos tempos a disponibilidade de enerxía renovable, pois aí o que nos encontramos é que, e tamén para algunhas outras fontes, como vos dicía, necesitamos transformadores. É dicir, unha cousa é o vento, outra cousa é a electricidade do vento. Que non só aproveitemos o vento en usos tradicionais, pois é posible. Podemos seguir navegando, poñendo velas nun barco, e podemos navegar a vela. Iso non é demasiado complicado, non é unha forma complexa de aproveitamento da enerxía eólica. Un muiño de vento tradicional non é unha tecnoloxía moi complexa e podría ser utilizando. Pero transformala en electricidade mediante aeroxeradores, como estamos facendo na actualidade, que é a forma de aproveitamento fundamental da enerxía eólica, require, entre outras cousas, de materiais. Porque hai que fabricar, hai que construir esos aeroxeradores. Esos aeroxeradores que máis son cada vez máis grandes. Estamos falando xa de aeroxeradores de 200 metros, é dicir, auténticos xigantes, non? E algúns materiais son dos que van nos aeroxeradores, que son necesarios para esta transformación enerxética, son materiais críticos, son materiais non renovables, de orixe mineral, e son materiais críticos, incluso hipercríticos, é dicir, son materiais nos que a escaseza en estes momentos é realmente extrema. Algúns deles xa eran materiais escasos no planeta, pero que algúns, agora, porque a demanda é moito maior e a extracción é maior, pois xa están nunha situación extrema. Si pensamos en que temos que multiplicar o parque eólico non sei cantas veces, pois teríamos un problema de materiais. Aparte de outros problemas, ocupación de espacio, efectos medioambientais, etc. Pero xa, en termos físicos, teríamos un problema significativo por iso. Pensade que cubrir un 75%, si toda a enerxía se poidera mover de un lado para outro sin problemas, con enerxías renovables, sustituindo as fósiles, que vamos a incluso deixar aí a nuclear de momento a un lado, significaría que temos que multiplicar aproximadamente por 6-7 todo o parque de enerxías renovables que temos na actualidade, é dicir, multiplicar por 6 os grandes encoros, multiplicar por 6 a cantidade de leña que estamos utilizando, multiplicar por 6 os pequenos encoros, multiplicar por 6 a cantidade de potencia instalada nos montes, etc. Pero, aínda que eso fóramos capaces de facelo en pouco tempo, que non imos ser capaces de facelo en pouco tempo, aínda que fósemos capaces, hai ademais outros problemas, e é que a cantidad de enerxía que poderíamos conseguir podría ser equivalente, pero para que? Por exemplo, os coches a gasolina non funciona con electricidade. Teríamos que cambiar o parque móvil. Podríamos pensar, bueno, xa se está cambiando. Xa,
pero que se cambiamos o parque móvil vamos a ter outro problema, por exemplo, cos materiais, ca demanda enerxética, etc. É dicir, vamos a crear un problema por outro lado. Moitas veces estamos buscando solucións complexas a problemas que temos e que o que fan é aumentar ainda máis a complexidade do problema, non? En vez de ir a mellora a solucións que poderían ser aparentemente máis simples, pero máis eficaces. Que, bueno, pues tenemos que repensarlo todo. E temos que repensarlo todos. Temos que repensar o modelo enerxético, pero tenemos que repensar o que hai detrás dese modelo enerxético. Temos que repensar, por exemplo, o sistema de transporte. Pero repensar o sistema de transporte tamén implica que repensemos, por exemplo, a forma en que habitamos os espacios nos que estamos. Temos que repensar a forma en que nos alimentamos. É dicir, podemos seguir alimentándonos con alimentos que proceden das antípodas, cando poderíamos producirlos aquí. É dicir, é realmente sensato que, como xa ocorre, moitos dos alimentos que nos obtemos consumen moitísima máis enerxía no transporte deses alimentos que na propia obtención dos mesmos ou na propia enerxía que incorporan os alimentos. Bueno, eso estamos facendo, ¿no? Porque, entre outras cosas, nos deixamos de producir moitos alimentos de proximidade, ¿no? E teríamos que pensar en mudar tamén a nosa forma de organizar a produción, que, entre outras cosas, significaría pois repensar, por exemplo, a globalización, ir cara a unha relocalización das actividades productivas, unha economía de maior proximidade, etc. ¿no? O sea que as implicacións realmente enerxéticas acaban por ser implicacións de carácter global, que, por outra parte, bueno, é algo do que se irá falando en outras charlas deste ciclo, ¿no? Como é a situación concreta no caso de Galicia? Bueno, é unha situación moi semellante, é dicir, nós non temos un modelo enerxético moi diferente do que o modelo enerxético mundial, aínda que sí temos certas particularidades, ¿no? E que teñen as súas vantaxes, por un lado, teñen outros inconvenientes, pero bueno, teñen algunhas vantaxes. Unha das situacións que poderíamos decir positivas da nosa situación enerxética é, aínda que somos netamente dependentes enerxéticamente, xa vos lo dicía antes, é dicir, a maior parte da enerxía que nos transformamos aquí é unha enerxía importada, e aínda cando o consumo enerxético que facemos en Galicia, da igual que sexa para calor, para transportarnos, en forma de electricidade, en calquera das formas, aproximadamente triplica a cantidade de enerxía que podemos obter de todas as fontes propias, é dicir, coas nosas fontes, con nosos recursos propios, aproximadamente cubrimos un tercio da nosa demanda enerxética, total, non de electricidade, para transporte, para electricidade, para calor, para todo. Pois aproximadamente un tercio. Que isto, a mellor non o vedes como unha boa noticia, pero isto é mellor de como está, por exemplo, España. Se miramos a media española, a dependencia enerxética media en España é moito máis alta. Así que, bueno, nós estamos un pouquiño mellor. Se miramos en outros países, pois tamén a situación é bastante peor do que podemos estar en Galicia. Pero claro, unha terceira parte é pouco se o que queremos é manter a nosa forma de vida sin alterar absolutamente nada, porque seguimos tendo esa dependencia. Por outra parte, temos unha capacidade de transformación que vos comentaba antes moi grande a nivel enerxético. Ao mellor tamén habría que repensar se, por exemplo, toda esa electricidade que se está xerando aquí en Galicia, unha parte con recursos propios, outra con recursos que son importados, se ten sentido que, por exemplo, se exporte. O sea, se este facendo aquí transformación, sufrindo todos os inconvenientes desa transformación, para que despois o uso se faga en outros lugares, ¿no? Porque todas as instalacións eléctricas que se están facendo e as que se van a facer, ¿no? As que se fixeron, as que están facendo e que se van a facer, por exemplo, toda a avalancha de parques eólicos que se van a facer non son para cubrir exclusivamente os nosos problemas, é dicir, para seguir mantendo sobre todo esa capacidade de exportación de enerxía eléctrica cara ao exterior, ¿no? E isto tamén temos que pensar, é dicir, que papel nos debería tocar a nós dentro do contexto social, político no que nos movemos. Por outra parte,
temos determinados recursos propios que son importantes. O vento é un recurso importante, a auga é un recurso importante, o sol, moi desaproveitado, pero é importante, a biomasa é unha forma importante de disposición de enerxía, pero necesitamos mudar tamén a forma de usar esa enerxía, deberíamos mudala. Pero temos algo do que partir, que, como digo, non pensedes que isto ocurre de igual forma en todos os lugares. Es decir, teríamos un comenzo para facer as cousas. Hai cousas que sí son urxentes, por exemplo, do transporte. O transporte é fundamental, porque tamén en Galicia a maior parte da demanda enerxética que facemos é para transporte, como ocurre a nivel mundial. E a maior parte da enerxía que utilizamos é para transporte. Se nós eliminásemos moitas desas necesidades de transporte que facemos, xa reduciríamos en grande medida a nosa demanda enerxética, as nosas necesidades enerxéticas. Se non o veramos de outra forma e organizáramos a nosa vida de outra maneira, non? E por outra parte, tamén cabería pensar, e xa, bueno, os acontecementos a veces xa suceden porque estes problemas se van vendo afloran en distintos momentos, pero tamén desde hai moito tempo Galicia ven sostendo algunhas actividades industriais que son moi intensivas no consumo de enerxía. Antes falaba que o carbón que había en Galicia xa se queimou todo. Bueno, a metade de todo o carbón que había en Galicia tivo un uso concreto. A metade dese carbón tuvo un uso concreto, que foi a fabricación de alumina e aluminio en Galicia, para despois transformar eses produtos fora. Unha industria que ten todas as características o que en economía se considera unha economía de enclave, que se establece en un determinado lugar para aproveitar os seus recursos, pero que non se integra máis que moi parcialmente na economía do país. E non só iso, durante moitos anos esa actividade non só estaba consumindo a metade do carbón que había en Galicia, senón que estaba pagando, durante moitos anos, pagou 1/3 o kilovatio do que pagaba calquer habitante de Galicia. O dito de outra forma, na factura de cada un de nós estábamos subvencionando esa actividade. Porque a veces pensamos que abaratar os prezóns non encarece aos outros, pero non, isto non vai así. Todos os custos se meten na factura e o que non se lle cobra a uns se lle cobra a outros. E esas actividades intensivas en consumo eléctrico estuvemos subvencionando todos a través das facturas eléctricas. Moitas outras cousas tamén se subvencionaron a través da factura eléctrica, pero esa foi unha delas. Bueno, ten sentido seguir mantendo na idea de que temos unha sobreabundancia enerxética de actividades como esta. Pensade que cando empezou a funcionar esta actividade de fabricación de aluminio en Galicia, no momento en que empezou a funcionar esa actividade, duplicouse o consumo eléctrico de Galicia. Si consumíamos 100, pasamos a consumir 200. É dicir, consumía tanto como toda a sociedade galega no seu conxunto, metendo aí todas as empresas, todas as familias, todas as institucións, etc. En consumo eléctrico duplicouno. Nos últimos anos xa non, era unha porcentaxe menor, aproximadamente unha cuarta parte, entre un 20 e 25% de todo o consumo eléctrico de Galicia, pero non porque pasase a consumir menos, sino que todos pasamos a consumir máis. Entón, como todos comenzamos a consumir máis, pois en porcentaxe baixou. Bueno, pois aí tamén se vai unha parte importante desa enerxía que transformamos. Sin esas dependencias, realmente as nosas necesidades enerxéticas serían moito menores das que son. Non seríamos capaces de autoabastecernos, pero xa resolveríamos moitas cousas, non? E despois, claro, é urxente tamén que recuperemos algunhas actividades, non? Algunhas actividades das que temos capacidade para producir. Por exemplo, esta sociedade, esta galega, foi capaz de producir a maior parte ou casi todos os alimentos que necesitaba por si mesma. Que tiña esa capacidade de facelo. Hoxe non a ten. Hoxe perdemos esa capacidade para producir os nosos alimentos. Perdemos unha sociedade
que no básico se autoabastecía, incluso en alguna cosa exportaba alimentos. Hoxe non temos esa capacidade, porque, bueno, se foi abandonando este tipo de actividade, e aínda que houve o que se chamou en algúns momentos procesos de modernización, mecanización da agricultura galega, o certo é que o que perdemos foi unha capacidade importante para a obtención de alimentos, e agora moitos dos alimentos que consumimos proceden do exterior. Sería importante que recuperásemos iso, porque en unha situación de menor disponibilidade de enerxía, unha das cousas que se vai a notar é o encarecimento non só dos prezos de enerxía, sino o encarecimento de todo aquilo que para a súa obtención necesita enerxía, para a súa obtención, para o seu transporte, que é todo. Todo. Non hai ningunha actividade, absolutamente ningunha, que non requira enerxía. E canto máis lonxe, ou canto máis complexa, sexa ese produto, máis enerxía vai a requerir. Por lo tanto, se encarece a enerxía, se vai encarecer todo. E os alimentos, se encarecen, é un problema maior. É o mesmo que se encarezan os artigos de guisón que se encareza o arroz ou as patacas. Ten consecuencias distintas. Hai cousas que son prescindibles e outras que non o son. Por lo tanto, naquelo que é máis imprescindible, sí que deberíamos ser capaces, deberíamos intentar recuperar iso. E ainda que perdemos esa capacidade de manternos, non quere dicir que non teñamos o potencial para producir eses alimentos. Temos o potencial, e as terras siguen aí, e, bueno, perdemos moitos dos coñecementos, pero ainda nos perdemos todos. Ainda hai bastante memoria viva. Hai sociedades que fixeron este tránsito hai moito máis tempo e que esa memoria fica moito máis atrás, pero no noso ainda está bastante vivo. E seguramente aí teríamos algunha das claves para resolver tamén os nosos problemas enerxéticos. Pero, bueno, como disto vos falarán máis outros días, pois non me vou a extender. E se vos parece, pois abrimos un coloquio e... Sí, do tema dos alimentos, vaise falar do tema dos alimentos, como inciden os precios, como se disparan os precios dos alimentos e como se desabastece incluso o mercado. Vai falar Begoña na próxima conferencia. Vai a explicar a correlación e dar un montón de datos sobre isto. Xa estades observando tamén que agora empezan os medios de comunicación a falar da subida dos prezos, queixanse algúns supermercados outro tipo de establecementos de que xa non lles chegan os materiais ou os repostos ou electrodomésticos ou un material para a construción suficiente, o cal paraliza pois obras, empeza a xerar carencias de moitas cousas. Logo vai a falar tamén na seguinte charla, Xulio vai falar do tema do electromagnético e tamén do consumo altísimo de enerxía que vai supoñer o 5G, como vai a ter pouco sentido porque máis tamén se vai a fabricar con materiais que escasean. O mesmo que decías ti antes das baterías dos coches, que os seus componentes, hoxe por hoxe, non hai suficiente, xa fai 2 anos que se decía que non había suficiente material para facer as baterías dos coches previstas hasta 2030. E agora, peor todavía. E entón, se vai a ir falando nas sucesivas conferencias, tamén na do 11 de como afecta a biodiversidade, como perdemos flora, fauna e demais. Tamén se falará dos problemas da minería extractiva de terras raras, que tamén que en Galiza nos afecta. E por último, falarase de alternativas de decrecemento, pero que o decrecemento está forzosamente aí, non se fixo planificadamente no seu momento, porque xa incluso o Instituto de Massachusetts e algunhas outras institucións a finales dos 70 empezaron a dar avisos con respecto ao crecemento continuo e os riscos que iso traía consigo. E, bueno, entón, o que ti explicache estupendamente sobre Galiza, como somos unha colonia explotada
sin que recibiramos nada a cambio, pois, igual que con aluminio, pois, coa transformación da pasta do papel. E aquí arruínan os terrenos cos eucaliptos, aguantamos os incendios, pero logo a produción contamínase toda a ría, co cal se arruínan moitos postos de traballo tamén, e recursos alimentarios, e despois os postos de traballo se van para fora. Bueno, pero como temos a oportunidade de que lles contestes a un montón de preguntas a todas estas persoas que hoxe están aquí, empecemos un coloquio e aproveitemos que temos a unha persona que non sempre está ao alcance e que é unha maravilla. Paula. Eu quería preguntar pola súa opinión sobre o nitróxeno verde, que estás a falar moito de eso e que non sei cal é a aplicación real. A ver, de unha serie de solucións técnicas ou tecnolóxicas no ámbito da enerxía, bueno, tamén en outros ámbitos, pero no ámbito da enerxía, que van aparecendo de vez en cando, eu son bastante escéptico en xeral. Son bastante escéptico porque a veces o que se fai é só ver unha parte do que sería o aspecto enerxético e non na súa integridade. Antes vos comentaba por exemplo, das enerxías primarias e enerxías secundarias. Durante moito tempo, hai uns cuantos anos, ahora volvese a recuperar isto e aparece de vez en cando, por exemplo, parecía o hidróxeno unha das solucións enerxéticas, baixo a idea de que temos un elemento que é a auga, que é o máis abundante no planeta, e aí somos H2O, aí temos dúas moléculas, dúas átomos de hidróxeno e podríamos descompoñelo, e entonces podríamos obter hidróxeno e, bueno, a parte residual é oxígeno, non sería contaminante, etc. Pero, claro, unha das cosas que cando se vendía e se vende o tema de hidróxeno, que se vende como se fora unha enerxía primaria, e non é. O hidróxeno non é unha enerxía primaria, é unha enerxía secundaria. Igual que se falamos do vento e falamos de electricidade, ou se falamos do carbón e falamos de electricidade. É dicir, igual que se eu digo, claro, a electricidade é limpa, é certo. É dicir, a electricidade, se nós vemos aquí, non está saindo fume por aí, non vemos sair os gas de efecto invernadoiro, pero se para producir esta electricidade o que temos é unha central de carbón, o fume non sae no lugar onde estamos consumindo a electricidade, pero si onde se está xerando, non? Porque a electricidade é limpa ou suxa, dependendo de que cal sexa a fonte primaria que estea detrás, non? E co hidróxeno pasa o mesmo, é dicir, co hidróxeno estamos ante unha enerxía secundaria. Si nós queremos obter hidróxeno, vamos a ter que usar enerxía. É dicir, esa separación de hidróxeno e oxígeno, temos que usar enerxía, ou sí ou sí. E, por tanto, a cantidad de enerxía resultante dese hidróxeno vai a ser menor que a cantidade que utilizamos para esa separación. Mesmo así, podría ter sentido en determinadas circunstancias, pero non é unha panacea. Por exemplo, e isto estivose investigando en algúns momentos, os parques eólicos que, por exemplo, de noite, como hai menos demanda, en cambio pode haber vento e podrían estar xerando electricidade que non se pode verter a rede por culpa que non hai demanda suficiente e hai que paralos, pois o que podría estar facendo é utilizarse esa electricidade para separar o hidróxeno. O hidróxeno entón sería como a forma de acumular esa enerxía eólica en eses momentos, non? E entonces, despois, cando non hai vento suficiente, o que facíamos sería queimar o hidróxeno, e realmente o que temos o queimar o hidróxeno é vapor de auga, o sea que tampouco sería un problema. Claro, se iso facemos así, bueno, pues pode ter sentido a mellor para, en algúns momentos, tratar de equilibrar a oferta enerxética coa demanda enerxética. Ahora, que de aí vai a ser a grande panacea para obter cantidade, o sea, unha cantidad de enerxía casi limitada,
pois non vai a ser, porque senón teríamos que incrementar, multiplicar varias veces o parque eólico para facer esa descomposición e conseguir o hidróxeno necesario, non? Bueno, xa que decir que se o hidróxeno temos dun hidrocarburo non ten sentido ningún, por eso mellor queimamos o hidrocarburo, non? Pero que a enerxía neta vai a ser superior. Pero o mesmo sucede con outras, non digo con todas, pero con outro tipo de propostas que se van facendo, non? Pois, de certos aproveitamentos, por exemplo, a partir da biomasa, que tamén aparecen de vez en cando, que tamén nos permitirían ter, pero moitas veces o que se traslada é cal é a cantidad de enerxía que se pode obter, pero non cal é a enerxía neta ou cal é a tasa de retorno enerxético que vai haber detrás desa fonte, non? Por iso, como solucións parciais a problemas moi concretos, pode ser como solucións globais, eu non as vexo, sou bastante escéptico con iso. Guillermo. Eu veño un pouco inoculado da charla do outro día de Turiel que tivemos en Cangas. Eu deu un dato que ti non mencionaches, pero que a mí me parece... No, se dio Turiel este é certo. É escalofriante, que o consumo que temos no Estado español de enerxía, que ele falaba de 38 megagigavatios como media, cando hubo un pico de 48 no ano 2008 por unhas circunstancias moi puntuais, dixo son 48.000 megavatios de consumo eléctrico. Pero, para que a estabilidade do sistema eléctrico, para que non pete o sistema eléctrico e a estabilidade, ten que haber dentro do sistema 106.000 megavatios. É dicir, ten que ter como 3 veces máis enerxía dentro do sistema da rede eléctrica para que sexa estable e que non haya que non se funda todo o sistema, que realmente a enerxía que facemos. Agora estamos falando, vamos a reducir, vamos a intentar utilizar máis renovables, pero aínda así nunca vimos chegar a utilizar o consumo real, senón que precisamos moitísima máis, pero moitísima máis enerxía que realmente consumimos. É un modelo que penso que é o chungo do asunto. É dicir, eu vexo difícil multiplicar por 6 os eólicos, vexo difícil os tal, pero o que vexo difícil é que para que o sistema, tal como está, funcione, teña que haber toda esa cantidad de enerxía por aí. Sí, a ver, non é exactamente que teña que estar producindose esa enerxía, pero sí que ten que haber a potencia instalada suficiente para producir esa enerxía. É dicir, non é que toda esa potencia instalada este aproveitándose ao 100% en cada momento e aproveitándose a enerxía, ¿no? Pero sí ten que estar instalada. E iso é, bueno, no caso, por exemplo, da electricidade, nós o que temos é unha rede eléctrica que a nivel de todo o Estado, bueno, incluso a nivel peninsular, posto que está unida á rede de portuguesa, é dicir, funciona de forma conxunta, non só coordinada, senón conxunta, pero bueno, con fase diferente. E entón, esa rede o que fai é que nós en calquera lugar, desde aquí a calquera outro punto onde haxa unha conexión a electricidade, nós o que se garantiza, o que se quere garantizar é que nós en calquera momento poidamos obter a electricidade que necesitamos, non? Eso independentemente de que esa electricidade necesaria para cubrir a nosa demanda en ese punto se este obtendo a 10 kilómetros, a 100 ou a 300 ou a 500, é dicir, non importa onde se está xerando electricidade, ten que chegar a cada un dos puntos, non? Entón, hai lugares onde hai consumos moi elevados e, en cambio, a transformación, a obtención de electricidade é moi baixa, non? Mover toda esa electricidade pola rede, tanto pola rede eléctrica española, pola rede de alta tensión, como despois polas de distribución e transporte, polas de media baixa tensión,
todo iso a súa vez consume electricidade. Hai unha parte da electricidade que se perde no propio transporte. Nos inyectamos unha cantidade de electricidade, pero a electricidade que finalmente se vai a consumir nos distintos puntos onde estamos enganchados vai a ser menor. Por lo tanto, nós xa temos que estar xerando máis que a que finalmente se consume, porque parte xa se perde no propio transporte. Canto maiores sexan as distancias, maiores cantidades se vai a perder, ainda que, bueno, por eso mandamos alta tensión para tratar de que a perda sexa menor, pero hai unha perda que, bueno, no mellor dos casos vai ser un 10% toda a electricidade e se vai a perder por la rede eléctrica. O sea que xa teríamos que estar producindo un 10% por riba do que realmente estamos consumindo. Pero que, claro, é que como os consumos, aunque son máis ou menos previsibles e o que se fai é unha medición minuto a minuto ou segundo a segundo, vendo cal é a curva de consumo do día anterior e a curva que se vai xerando nas horas anteriores, entonces máis ou menos se vai facendo unha previsión, e funciona bastante ben, se vai facendo unha previsión de cales van a ser os consumos que hai en cada momento. Pero hai picos de consumo e en cambio non todas as fontes enerxéticas son regulables da mesma maneira, non? Entón, nas centrais nucleares que son as primeiras que entran no sistema, porque a central nuclear non a paras, e se paras mal asunto, o sea que hai que programar a parada, non? Se non temos un Fukushima por aí. Entonces, as centrais nucleares o que xeran vai todo a rede e o primeiro que se consuma. E despois temos a capacidade de regular algunhas, temos capacidade de regular as centrais de carbón ou as de gas natural, porque meter carbón na caldeira ou meter gas para queimar. Até certo punto hai outras que se poden regular, até certo punto, pero de menor medida, a enerxía hidráulica ou a enerxía e algo menos a enerxía eólica. A enerxía hidráulica a podemos regular sempre que os encoros non estén baleiros, pero, bueno, se teñen un caudal determinado, pois si pode regular e facer que deixe de botar agua e, por lo tanto, de xerar electricidade, ou que xere máis, soltando máis auga, sempre que haxa caudal suficiente, e cos eólicos pois ocurre o mesmo, é dicir, ti pode un pouco menos. Si pode estar habendo vento, pero ti podes paralos si en caso que non se necesite a electricidade. E podes activalos e que vercan electricidade a rede sempre que haxa vento. Claro, se non hai vento, por moito que actives, non van a xerar electricidade. Entón son algo regulables, pero son en moita menor medida. Entón, claro, hai fontes que son que non son tan fáciles de regular, pero non estamos esperando a ver se hai vento, se chove, se non chove, se nos usamos a electricidade e esperamos que esa electricidade chegue. Nin pode haber máis electricidade en cada momento que a que se necesita, porque eso faría saltar polos aires a rede, e se non chega o suficiente, pois empezamos a ter os problemas, que poden ser os problemas tamén que van propagándose por toda a rede, non? Entonces, é unha especie de comportas, é dicir, a enerxía vai fluindo e é unha especie de comportas que se van abrindo e cerrando, na que ti vas metendo máis ou menos enerxías según zonas, según necesitas, etc. E é un traballo que está facendo, sobre todo por a Rede Eléctrica Española, continuamente. E que funciona bastante ben. Pero, para que poida haber iso, ti tens que prever, bueno, e que ocorre se non hai vento? De onde saco a electricidade? Porque se hai vento, doy ao xerador e empeza a dar voltas. Que ocorre se non hai auga? Pois teño que ter algo detrás, e ese detrás pois van a ser as centrais de gas ou as centrais de carbón. Bueno, con carbón temos o problema das emisións de gas de efecto invernadoiro, que están máis controladas e tal, pero se non temos que ter gas, teño que ter algo que poda insuflar aí electricidade no momento que a queiramos. Entón, se están paradas porque non se necesitan, bueno, están aí, pero teñen que estar aí. Nós o que agora non poderíamos é pensar en que se van a cerrar todas as centrais de electricidade porque non podemos garantizar que cos consumos actuais que temos poderíamos mantelos só con renovables. Enerxía eléctrica sería imposible, non podría manterse, a non ser que reduciramos moito o consumo eléctrico. Se reduciramos moito o consumo eléctrico, podría ser que a potencia instalada renovable fora tan alta que, a mellor, bueno, se non hai vento en un sitio hai outro e tal, pois a mellor pode xestionalo moito mellor. Pero con unha demanda
que é moi alta e crecente, porque estamos en sociedades cada vez máis electrificadas. Estamos en sociedades que casi todo o vamos... E isto foi tamén buscado en parte porque a electricidade é unha das vantaxes que ten é que é moi fácil de distribuir. É moi fácil levar o carbón, o gas natural, o petróleo, etc., queimalo nun sitio, convertirlo en electricidade e movelo pola rede eléctrica. Que estás levando o petróleo nun sitio, levar o carbón, etc. Entón, tamén se buscou que nos fósemos electrificando. Pero claro, ten as súas desventaxas, que unha delas é esta. Por iso, tamén cando se fala de, por exemplo, do coche eléctrico, etc., un dos problemas que ten é non só que tenemos que ter a electricidade suficiente para manter os coches eléctricos, bueno, quitando xa o das baterías, o sea, vamos supoñer que non tuveramos problemas de materiais, que os temos e moitos. Pero imaginemos que non. Bueno, teríamos que, se vamos a ter coches que funcionan con electricidade, temos que xerar electricidade que agora non estamos xerando porque non tínhamos que manter os coches, e temos que manter os coches. E temos que ter a rede de electrolineras esas para cargar os coches. Pero non nos chega a conter tal potencia para producir iso. Tenemos que ter moita máis por esa cuestión, porque non nos chega con... Si vamos a consumir tantos kilovatios hora, pues vamos a ter unha potencia que nos permite obter isto. Non, tenemos que ter un resguardo detrás de distintas fontes para poder cubrir esa demanda energética. E isto, por iso é unha guerra, o sea, unha carreira que non ten fin. O sea, pensar que todo consumo energético, e en particular eléctrico, se pode conseguir, o sea, se pode ir aumentando e nos ir instalando a potencia suficiente para cubrir esa demanda, esa carreira témola perdida. Porque non é tan fácil. O sea, instalar unha central eléctrica non é tan fácil, extender a rede eléctrica non é tan fácil. E, en cambio, subir o consumo eléctrico é moi fácil. Pero que manter a capacidade de producción eléctrica para ese consumo crecente é unha carreira sen fin e que temos perdido antes, non? A colación de todo isto que estás falando, o que vexo... Si, despois de ti hai outra persona. Vale, unha pequena reflexión nada máis. Que todo isto é moi negativista, é dicir, é moi catastrofista. É certo, é dicir, hai que... A mí gustaría miralo con outros ollos, pero é así. Entonces, a única maneira de darlle un pouco a volta e facer unha repensada, non? É ver partes positivas ou ver posibles solucións. Non digo técnicas, porque penso que por agora as que hai van en mal camiño, pero bueno, pode habelas, pero sí que hai medidas que podemos tomar que moitas veces podemos tomar nós como persoas e outras os estados tenían que estar repensando xa as historias que unha vez son a optimización dos recursos. Cando falo de optimización dos recursos é, por exemplo, cando imos facer unha obra, unha nova infraestructura, pensar se é necesario. Moitas veces se crean infraestructuras, eu vou poñer un exemplo claro aquí na cidade, que o túnel da Porta do Sol, que é unha infraestructura que non é necesaria. O digo claramente, non é necesario. E se está gastando unha de enerxía e de materiais brutais para unha historia que non é primaria ni necesaria. Pero non é repensar. Reducir o uso da electricidade, non? Tender a utilizar menos a electricidade cando todo vai hacia adiante, é dicir, cada vez vamos a máis uso, non? Hai que facer outra repensar. E logo, penso que o difícil é o que tamén tenemos que ir pouco a pouco repensando é a modificación do pensamento das persoas. Porque nós pensamos que por utilizar máis, e por ter máis, e por ter máis móviles, e por tener máis electrónica, e por tener tal, vivimos millor. E isto é un concepto de cambio de pensamento. Non ten por que ser así. O beneficio que podemos obter para ter unha vida máis saludable, para mellorar a saúde, para mellorar o ben común e tal, é un beneficio que non é económico, pero é un beneficio que cuantitativamente é importante e é a mellor máis importante que o económico. E isto é unha repensar o capitalismo.
Sí, no, por eso decía que antes que había que repensarlo todo, estou de acordo totalmente contigo. Eu creo que, ademais, hai unha cuestión en esas solucións que diste que teríamos que ir pensando e que podemos facer desde nós mesmos, ¿no? Porque hai cousas que podemos facer, o sea, non todo podemos facernos, pero hai moitas cousas que sí podemos facernos, ¿no? Tamén hai que pensar que tamén a nosa sociedade, aparte de todos estes cambios na forma de organizarnos, etc., foi levándonos cara a formas de vida na que a cobertura das nosas necesidades tendeu a facerse cada vez de forma máis individualizada. É dicir, buscamos solucións individuais aos problemas individuais. E hai, a veces, formas de solucionar problemas individuais e colectivos, pero tamén individuais, con solucións que son colectivas. O sea, non todo ten que pasar por unha solución individual, non? Bueno, a mí sempre me chamou a atención, desde pequeno xa, cando vía as series estas norteamericanas na que a xente nunha casa de veciños baixaba ao soto a poñer a lavadora, non? E ali se encontraban e tal. Isto a mí pareceme moi raro, non? Cando é normal que a xente tivera unha lavadora na súa casa. Isto de compartir lavadora parece unha cousa extraña, non? En cambio, ali facíanlo con total normalidade. Bueno, pues, eso era un uso comunal en unha sociedade que non é comunista, é un uso comunal de determinados bens que seguramente é moito máis racional que buscar solucións individuais. O mesmo que, por exemplo, buscar solucións para a calefacción en grupos de vivendas, que se podría tratar de ir por la vía colectiva, por exemplo, con colectores solares para a produción de calor, para a colectividade, e non que cada un teña que ter a súa propia caldeira de gas na súa casa para solucionar o seu problema de calor. Pero mesmo podríamos dicir a moitos niveis. O do transporte. Por exemplo, non temos aquí a ocasión de poñelo, pero se non o vichedes nunca, podedes velo moi facilmente buscando en internet. Eu teño baixados eses vídeos, non só de aquí de Vigo, sino de outras zonas de Galicia. Por exemplo, agora no tema do transporte, e que é unha fábrica de automóviles, falase moito do transporte eléctrico e pensamos no automóvil eléctrico, pero que as cidades galegas, incluída Vigo, tiña transporte eléctrico hai décadas. Había transporte eléctrico, había tranvía para ir a Baiona, o sea, podías ir a Baiona, non por Vigo, a Baiona. Pensemos agora que... E en Pontevedra, é dicir, por Pontevedra María, había trolebuses eléctricos, formas de transporte que perduraron en outras cidades europeas, por exemplo, e que en cambio aquí se desmantelaron. Non só se desmantelaron en Vigo, en Pontevedra, na Coruña, que son máis do norte, da comarca de Bergantiños, pois había un trolebús eléctrico desde Coruña a Carballo, son 30 e tantos kilómetros, e había un transporte eléctrico. Bueno, iso, se agora nos din que montar un transporte eléctrico nos parece, que modernez, etc. Isto hai décadas. Que existía, nas primeiras décadas do século XX había transvías eléctricos nas cidades galegas, non en todas, pero en varias cidades galegas, trolebuses en moitas delas, e perduraron esas formas de transporte ata os anos 70 en casi todos os lugares. Todo eso desapareceu, pero esa é unha forma colectiva de usar a electricidade diferente a pensar que os automóviles teñen que ser eléctricos. A vía dun transporte eléctrico pensada para automóviles non ten saída, non soluciona máis que problemas individuais. A forma de utilizar a electricidade con ese outro transporte soluciona problemas colectivos. Estamos usando electricidade nos dos casos, pero para solucionar o problema dun individuo, dunha familia, etc., e da outra forma para solucionar o problema dunha colectividade, de múltiples familias, de múltiples individuos, etc. Entón, claro, a veces o que queremos é que non cambie absolutamente nada do que teño e que haxa unha solución para, sin moverme do que teño, o sea, facer o mesmo, pero, por exemplo, que haxa unha solución enerxética distinta. Non, a mí temos que pensar que pasar a ese transporte eléctrico sería un salto adiante, ir polo outro camiño e empecinarnos en unha ruta que non ten saída, non?
Entón, non é renunciar ni siquiera ao transporte eléctrico, é a pensarlo de outra maneira. Hola, boas. Mira, antes falabas da capacidade de Galicia en canto a abastecerse de alimentos. A mí me gustaría que comentaras que medidas serían necesarias para que se poidera retomar o campo galego. Eu, en principio, vexo tres trabas importantes. Vexo a perda de chan moi fértil que foi destinado a usos que probablemente impidan que ese chan volva a ser utilizado para fins productivos, como pode ser a extensión do cultivo de eucalipto ou o espallamento urbano descontrolado ou, bueno, chan industrial, etcétera, etcétera. Entonces, que medidas se te ocurren a ti un pouco para que, bueno, e a perda de capital humano, la sangría que temos secular, imparable, de capital humano que marcha cara a outras terras para sobrevivir. Entonces, a pregunta é, que medidas concretas se te ocurren a ti para recuperar o recuperable da nosa capacidade productiva? E logo unha segunda pregunta que quizás é un pouco capciosa, pero dado os datos que temos, como imaginas ti que serán as cousas en 30 anos? Bueno, na segunda e na última conferencia, en parte tamén se darán resposta a eso, sí. Contesta aí a ti. Bueno, empezo pola segunda e acabaría outra vez pola segunda, pero bueno, dentro de 30 anos non sei se estarei aquí, non sei se sou capaz ni siquiera de imaginarlo, ¿no? Pero bueno, despois digoche, o que penso dentro de 30 anos, pode haber. No tema da recuperación da capacidade de producir alimentos en Galicia, a ver, desde logo claro que habría que tomar medidas, ¿no? E habría que tomar algunhas medidas, habría que aplicar tamén a lei. Por exemplo, a forestación de terras agrarias está prohibida desde hai moitos anos e estáse facendo, e non hai que ser un investigador privado portentoso para ver que se están forestando. É dicir, atopámonos terras agrarias nas que se cultiva, o sea, nas que están plantadas os eucaliptos ou calquera outra especie, pero que están forestando, que eso non está permitido. Bueno, claro, si para resolver eso o que temos que acudir, como normalmente ocurre, a que haxa denuncias privadas para parar esa situación, cando se supón que por todo o país hai axentes que traballan para a administración que se ocupan de velar por determinadas cousas, como estas, pois, claro, temos un problema, porque a solución pasa por un conflito moitas veces entre veciños que non se desexa, ¿no? Entón, por lo mellor, alguén, ainda que non lle guste, soporte este tipo de situación. Pero aí se aplicase a lei, que non sería tan complicada aplicar, xa resolveríamos en parte a extensión que se sigue dando e en moitos casos, ademais, con eucaliptos, ¿no? Como comentabas. É certo que se ocuparon, e algunhas delas son irrecuperables, sobre todo na contorna das cidades, é dicir, a extensión dos núcleos urbanos, bueno, das cidades, das vilas, etc., ocupando terras que moitas delas eran de cultivo, pois moitas delas son certamente irrecuperables. Outras serían medianamente recuperables, pero bueno, algunhas son irrecuperables, están, digamos, asfaltadas ou hai edificios encima, infraestructuras, e iso ademais vese nos estudos que hai dos usos do solo en Galicia, como se estendeu precisamente as zonas ocupadas por infraestructuras, por núcleos urbanos, etc. Pero tamén é certo que hai moitos outros lugares que, como comentabas ti, se foron abandonando, ¿no? É dicir, ese trasvase que se foi dando de núcleos urbanos cara a cidades e que ocuparon eses espacios, foron deixando atrás, e como temos cada vez máis aldeas abandonadas ou semi-abandonadas, con terras que poderían ser recuperables, porque non todas están
forestadas, felizmente non todas están forestadas e moitas serían recuperables. O que desde logo non vamos a, o sea, toda a recuperación non vai pasar, ou non, eu penso que non ten que pasar por unha recreación do que tivemos. Decir, o que tivemos xa o tivemos e xa está. Decir, non vamos a volver atrás, entre outras cosas porque é imposible, ainda que quixéramos é imposible. Entón, non podemos pensar en que esa forma de obtención de alimentos teña que ser como era a obtención de alimentos con anterioridade. Será outra, pero que desde logo ten que aprender de moitas cousas que se tiraron ao lixo, pero que realmente son recuperables, de técnicas, de coñecementos, etc., incluso de coñecemento do propio espazo, é dicir, do terreno, das propiedades dos terreos que se transmitían dentro das familias ou das veciñanzas, non? E aínda, como decía, parte desa memoria está viva, non toda, pero hai unha parte que está viva. É dicir, se nós miramos a celeridade do abandono do agro, realmente foi tan rápido que temos a sorte, o sea, a desgracia que se abandonou, pero temos a sorte de que hai moita xente que, aínda que non se dedique agora a actividade agraria, ou se dedique só moi residualmente, aínda ten eses coñecementos. E iso sería urxente. O sea, que eses coñecementos non se perdan. É dicir, ser capaces de volcar eses coñecementos para que se colectivicen, é dicir, para que realmente sexan coñecementos, porque son coñecementos de técnicas de como traballar a terra, sino de lugares específicos, e todo iso sí que deberíamos facer unha biblioteca, recuperar, digamos, toda esa información. E despois, eu creo que sería suficiente bueno, non suficiente, pero sería un gran paso que se tomaran certas medidas que consistisen en anular toda unha serie de normas legislativas e de plans que se foron tomando nos últimos anos e que son moi lesivas para o medio rural, porque realmente esas medidas o que contribuíron, o que contribúen, é aínda acelerar máis ese proceso de abandono, é dicir, un baleirado do rural para que eses espazos estén disponibles para o asalto, por exemplo, con parques eólicos ou con actividades mineiras, etc. É dicir, realmente hai unha estrategia máis ou menos buscada de baleirado do espacio para que, unha vez baleirado, iso se considere que non ten valor e que calquera pode chegar aí e explotar os recursos que hai aí, non? Moitos deles recursos que teñen unha vida de moi curto tempo, como o das minas, frente á produción de alimentos. Entón, aí sí que habría que dar marcha atrás en toda unha serie de medidas que se tomaron, por exemplo, eu diría, na última década, maiormente, e con iso xa ganaríamos, polo menos, para que esa agresión se reducira e se deixara de haber a presión que hai agora mesmo, non? Porque agora temos unha ameaza moi grande, non é xa que tivemos, xa que temos neste momento unha ameaza moi grande sobre o medio rural. Despois, claro, hai que tomar outro tipo de medidas que involucran non só a administración galega, sino a administración estatal, etc. Por sorte... Quedannos 5 minutos e temos a David e outra persona no fondo. Por que non formulades as vosas preguntas a ver se de xeito rápido neses 5 minutos les podes dar resposta? Porque temos que pechar porque... Despois contesto xa dos 30 anos. David, formulas a pregunta e ti tamén, e entón xa a resposta que sea o final xa para todos, por favor. Quería preguntar, porque ti eres decano da Facultad de Económicas, non? Sí, bueno, dase a situación que agora son. E un pouco, pois iso, como se recibe isto, porque non, creo que non son moitos os economistas que teñen a perspectiva do crecemento na cabeza, e como se recibe isto, pois, entre a xente que está os economistas. E eso? Bueno, yo quería dar las gracias expresamente, aparte del conjunto que de agradecida a esta persona que acaba de intervenir. Las 3 preguntas que hizo es que quisiera ni que las hubiera dictado yo. Y la base de las preguntas de ella me hizo reflexionar sobre algo que no me iba a atrever a decir, pero ahora me atrevo. Y es, en economía, ¿hay algún estudio
hecho sobre la cantidad inmensa de dinero que se invirtió en educación en este país desde que yo tengo uso de razón y tengo 69 años hasta hoy en cuanto a el valor de las matemáticas en las sumas y en las restas. Vamos a ver, ¿cuánto se invirtió Tenemos en educación y qué resultados hubo? 5 minutos tenemos. Vale, y una cosa importantísima para mí. Nosotros ahora mismo, en el resumen que estamos hablando y basándonos en ella, ahora mismo seguimos en Galicia, pero en realidad solo estamos en las coordenadas geográficas, porque la Galicia que yo conocí no tiene nada que ver con esta. Y la participación ciudadana tendría que ver eso que se llama participación ciudadana, y no participación de la población, que yo no Esto entiendo más población que como nada ciudadana. a conferencia de Pero exteriores. esa participación tendría que ver con la educación, y si no hay una educación que valore todo esto que estamos diciendo, ¿quién se va a atrever a poner una denuncia si nadie hace un escrito simplemente para nada? Nada más que eso. Bueno, voy a intentar responder a esto y a pregunta que dou antes, todo xunto. Lamento el tiempo, sí. pero es el que hai, lo siento. Bueno, a ver, empezo pola cuestión do decanato. Bueno, non vou contar a historia, pero bueno, preséntome a decano en unhas circunstancias determinadas, acompañado dunha xente no goberno, e os meus compañeros e compañeiras decidiron confiar en min. Decidiron confiar en min porque falo do decrecemento, estou preocupado, traballo en temas de economía ecolóxica, etc. Non. O sea, confiaron en min porque debo parecerlles unha persona confiable para levar a xestión do centro e entón, pois, bueno, me apoyaron. Entón, non se confunda o feito de que eu este ocupando e faga ese tipo de tarefas en estes momentos co feito de que de repente houbera unha conversión da academia en economía cara a estes. De todas formas, tamén te vou dicir que entre a posición que podía ocupar este pensamento cando eu, alá pelos anos 90, estaba facendo a miña tese de doutoramento, bueno, nos 80 e pico, 90, e agora hai un cambio. O sea, daquela era un bicho raro, ahora son un bicho raro acompañado. O sea, hai máis xente que se dedica a estas cousas e xa non sona tan extraño, xa se admite un poquinho máis e tal. Pero bueno, que non penses que hai esa conversión, pero bueno, si hai máis presencia da que podía haber no... E hai cousas que antes extrañaban e agora non extrañan, é dicir, que xa xente entra a falar e antes ni siquiera quería entrar no debate, no? E bueno, isto parto co tema da educación, no? En economía en concreto, si estamos afeitos a facer contas, moitas contas, de sumar e restar e etc. O que pasa que, bueno, temos o costume, e eu son desos economistas raros, que non fago moito isto, aínda que depois teño que enseñar en clase, de facer contas de sumas e restas con diñeiro. O sea, que medimos a importancia das cousas polo valor monetario que teñen, non? E cando isto se fai, moitas veces o que tendemos é, sobre todo en moitos proxectos económicos, e o que se fai normalmente, a pensar máis no que suma que no que resta. O que resta moitas veces queda oculto, e queda oculto porque moitas veces non aparece ese valor monetario. Por exemplo, os temas ambientais moitas veces non aparece ese valor monetario, por lo tanto non resta, é dicir, é negativo pero non resta, ou, por exemplo, o traballo oculto das mulleres dentro dos fogares é algo que non ten un valor monetario e, por lo tanto, nin suma nin resta, etc. Hai toda unha serie de cousas que en economía teñen quedado aparcados e que algunha xente está intentando recuperar e facer as contas mellor. Por iso, a veces, cando vemos moitos proxectos que se presentan en distintas administracións, aparecen os elementos positivos. Vai crear tantos postos de traballo, vai a facilitar tal, nunca nos vai dicir, bueno, pero a cambio se reducen estes postos de traballo, ten todos estes problemas, etc. Porque esa parte da conta normalmente non se fai. O propio Produto Interior Bruto é unha conta que só suma. Cando nós miramos a riqueza dun país, só sumamos, non restamos nada, todos sumamos.
Fabricamos armas, sumámolas. Fabricamos medicamentos, sumamos. Hai actividades de tráfico de drogas, sumamos. Pagamos a profesores para dar clase, sumamos. Todo suma. E a suma das cousas boas e as malas é a riqueza do país. Pero todos sumamos, non restamos nada, non? Claro, é unha forma perversa de entender a riqueza dun país, non? Porque a algunhas cousas habría que restalas, non? E acabo cos 30 anos. Eu non sei como... Sinceramente non sei. E unha das cousas que menos me gusta como economista é facer de futurólogo. Sempre unha das cousas que eu digo aos rapazas de primeiro. Aquí se aprende economía, pero non futuroloxía. Temos que entender como funciona a nosa sociedade. E sendo capaces de ver como funciona a sociedade, a mellor somos capaces de ir resolvendo os problemas. Pero non fagamos futuroloxía. Porque casi sempre nos equivocamos. Entón, eu non me atrevo a facer futuroloxía porque me equivoco. Pero mucho me temo que si non tomamos medidas drásticas xa, as cousas non van ir ben. Por sorte, a veces temos reaccións que en momentos de crise pois tomamos decisións que non nos atreveríamos a tomar en 20 anos e as tomamos en 2 días. Pero claro, a cuestión é, temos que chegar realmente a esas situacións realmente críticas ou mesmo dramáticas para cambiar as cousas. Desde logo, sería, como decía antes, moi urxente facelo para que esa sociedade de 30 anos sea unha sociedade relativamente tranquila. Senón, o que vamos a ter é unha sociedade que me temo que vai a estar moi segmentada, con grandes diferencias sociais e que polo camiño deixou moita xente. E para que eso non suceda, realmente sí que teríamos que recobrar un pouco ese traballo de vida social, de organización e de reflexión e de influencia nos que toman as decisións, ser capaces de influir. Moitísimas gracias, Xon. Moitísimas gracias. A todos os asistentes. Lamento que o tempo se nos bota enriba e teñen que pechar. Si continuades asistindo ao ciclo de conferencias, veredes como se van interrelacionando as cousas e como se van dando moitas respostas que bueno, creo que son necesarias. Moitas grazas.